Hombres ignorantes que antes nos tenían miedo cogen confianzas que nunca les dimos. Cobardes que van de valientes hablando de nosotros mal ante la gente. Creéis que todo tiene un límite, así estáis todos limitados. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Gentes ignorantes que antes nos tenían miedo cogen confianzas que nunca les dimos. Cobardes que van de valientes hablando de nosotros mal ante la gente. Vuestro entorno huele a podrido, vuestras palabras son ladridos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, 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 cuidado. Benvidos, benvidas ao Bar da Cantina. Arenteiro. Bueno, pois nada, hoxe teño o placer de presentar un pouquiño o programa, sustituír aquí o noso coproductor Darío Santomil, que, bueno, hoxe por motivos chamémoslle así, non vai poder estar ante as cámaras, pero anda aí por detrás controlando un pouquiño que non nos saltemos de listos. E, bueno, como a todas as semanas, temos hoxe por aquí pois a Gonzalo. Benvido, Gonzalo. ¿Qué pasa, Milito? ¿Qué pasa, Caíña? ¿Qué pasa, chavales? Pues eso, una semana más. Hay bastante de lo que hablar, creo, ¿no? Para bien, para mal, para regular. Pero bueno, logo iremos desgranando todo, que desde luego este domingo dio para mucho. E bueno, tamén temos con nós, como podedes ver, ao gran mestre Caíña. Hola, moi boas noites a todos, tardes, noites a todos. Pois sí, creo que vai ser un programa cargadiño, non? Despois do domingo intenso que tuvemos en Coruña. E bueno, antes de nada, quero comentar que eso, anunciamos nas nosas redes que Diego Rivas iba a estar hoxe con nós por problemas loxísticos de conexión, bueno, varios aí de poder entrar o noso porteiro de onte, pois non puidemos facer esa charla, pero como vos anunciamos aí no Instagram, nas redes, no Twitter e demais, pois faremos algo esta semana, xa vos diremos en que maneira, como, e bueno, pois teredes aquí con nós a Diego, pero de outra maneira, máis divertida e un poquiño máis orixinal. E bueno, tamén quero comentar, que aínda que non este aquí, vouno facer igualmente cando estemos con el, pero dende aquí quero darlle as gracias de parte de toda a afección arenteirista, porque me parece que o que fixo onte é digno de admirar, fora resultados, fora se fixo un bo ou un mal partido, que pa min evidentemente xa o comentaremos despois, pero fixo un enorme partido, pero dende aquí penso que xa o era, pero dende onte vai ser unha figura histórica de Club Deportivo Arenteiro. Entonces, bueno, nada máis que darlle un saludo enorme, darlle as grazas, porque sei que vai estar con nós, e sobre todo, pois nada, gracias polo que fixo onte, polo Carballiño e polo Club Deportivo Arenteiro. E bueno, hoxe como estou aquí levando un poquiño os mandos do programa, vou deixar que xa empecedes vos a desgranar o que foi o partido de onte en Riazor, 7 da tarde, resultado de 2-2. E bueno, vamos deixar un pouquiño ese resumen aparte e quero que comencedes como evidentemente Caíña é máis do Arenteiro, por así decilo, Gonzalo, onte sei que tiña o corazón dividido, pois un pouquiño non por ambos lados, e eu tamén vos vou dando a miña opinión. Así que quero empezar un pouco ca perspectiva do señor mestre Caíña de como foi o encontro. Pois creo que non creo que haxa moitas diferencias en canto ao análisis do partido, non? Creo que se dúas partes moi claramente diferenciadas. Creo que todos vamos coincidir porque viuse perfectamente o que alí aconteceu, non? Unha primeira parte claramente dominada polo Deportivo, bueno, cunha presión alta, laterales moi largos, encerrando o Arenteiro atrás, e fruto deste posicionamento no partido, deste dominio, pois chegou o seu primeiro gol, non? No minuto 14, non exento de polémica, non? Hai quen di que fora de xogo por un pé, tal, eu vin algún frame alí que sí que parece que está en posición adiantada cando recibe, creo que é Lucas, non? O que dá o centro despois atrás a Mella. A Mella, sí, Lucas. Sí. E despois creo que tamén pa encender aínda moito máis os ánimos, creo que Mella o rematar de dan na mao. E outra segunda parte pois claramente dominada polo Arenteiro. O Depor topouse un 2-0 que non merecía, e o Arenteiro foi capaz de repoñerse a este, pois a verdad que un duro golpe en unha, pois facendo gala dunha gran personalidade, foi capaz de remontar un partido a todo un Deportivo en Riazor. Sen explanar moito máis, quero preguntarlle a Gonzalo como viu, porque eu entendo que hasta ahora, hasta o que acabo de decir eu, creo que é bastante, imos ter todos bastante, vamos estar todos de acordo. Despois nas causas, pois creo que vamos diferir un pouco máis. Non, Gonzalo? Sí, yo creo que ese es el punto, ¿no? O sea, en que todos vimos una parte muy dominante del Depor y vimos una segunda parte muy dominante del Arenteiro. Y como tú decías, ¿no? Debatíamos las causas, ¿no? Ya ayer en el postpartido allí cerveza mediante, esta mañana volviendo hacia Carballiño en el coche, epa, perdón, también discutíamos, ¿no? Posibles motivos, ¿no? Pues unos comentabais que era más un gran mérito, ¿no? del Arenteiro por haber sometido al Depor en esa segunda parte. Había alguna que otra voz que hablaba de un tema físico, ¿no? De una caída física del Depor. Yo si me preguntáis a mí... No, perdona que te apostille, non calqueira voz, eh. No, bueno, pues una voz, vamos a dejarlo autorizada, en el anonimato, en el anonimato. Autorizada, digamos que autorizada pode ser, non? Sí, bueno, Sí. algo debería saber, pero bueno, vamos a dejarlo en el anonimato de la conversación privada. Pero si me preguntáis a mí, y conociendo al animal como lo conozco, ¿no? Al entrenador del Depor, Imanol Idiakez, no tengo ningún género de dudas de que ayer, hablándolo con Alex Vázquez, con Javi Rey, después en el postpartido, ¿no? Yo decía que me jugaría todo el dinero que vaya a ganar en el resto de mi vida a que la charla del descanso es la siguiente. Chicos, estamos dominando de cabo a rabo, no estamos sufriendo, guardemos la ropa atrás, vamos a salir en alguna contra porque ellos van a arriesgar y vamos a matar el partido así. Probablemente sea ventajista por mi parte decir que el plan no sale cuando estrictamente el 2-0 se marca así, ¿no? O sea, estás sufriendo, aguantando el chaparrón, robas en una salida de balón del Arenteiro, te encuentras con el 2-0, un golazo de Villares que comentábamos tú y yo, Kai, que nos había parecido que tal vez no había sido un tan buen disparo, ¿no? Como luego la repetición sí que demuestra que era casi imparable. O sea, es un auténtico Sí. golazo de de volvino ver e tuve que dar razón. O tiro, a verdad que é fantasía, pon moi ben, enseña moi ben o interior da bota e pono onde quere Villares, a verdad que é un golazo, sí. Espectáculo de gol. E antes de continuar co análisis, Darío, se me fas o favor, xa que andas tan graciosiño cos óculos, podes poñer ben o marcador, porque penso que foi un 2-2, non foi un 1-1, así que agradézocho eso pa empezar. E ahora, pa continuar, podemos seguir comentando. Eu a valoración xa fixéchedes vos, estou moi de acordo con bueno, 0-2 non, eso, 0-2 me gustaríame. A valoración do partido non, que concordo bastante co que me contades. Entonces, falando un pouco de nomes propios, que figura destacaríades do partido onte? Vicente Esquerdo. Sin duda. Creo que Vicente non é que sorprendera a nadie, non? Polo menos á parroquia verde, pero creo que en Riazor non están acostumbrados a que un xogador rival se pasee do xeito que o fixo onte Vicente. Foi señor e dono do partido en ambos os dous campos, que fixo gala dunha clase, dunha calidad que nós, pois, por fortuna, levamos disfrutando pois 34 xornadas, e creo que en Riazor se lle facía falta, que non, que creo que non, pero doctorouse. Sí, penso que sí. A verdade é que, bueno, eu estuve vendo o que puiden ahora repetido do partido, sí que é certo que non o puiden ver enteiro, porque non me daba tempo, literal, desde que cheguei de traballar. Entonces, bueno, penso que sí, que a primeira parte foi moi clara po Depor, sobre todo porque deu conseguido presionar moi arriba e robaba moi arriba, e cando o Arenteiro tiña que desplazar, eses duelos directos os estaba gañando todo o tempo o Deportivo. Sí que é certo que na segunda parte, non sei como comenta Gonco, se máis por ordes de Manol, pero teño que apuntillar unha cousiña. Non sei se vichen desa roda de prensa do señor Idiáquez, pero ante unha pregunta de que lle comentaban polo tema de que como foi incapaz na segunda parte de controlar o Arenteiro ou de sacarlle o balón, el comentaba que ao ir a presión tan arriba, que bueno, sí que é certo que o fixo en poucos momentos do partido na segunda parte, sí que na primeira parte o fixo, que o ter que correr moitos metros para atrás ou non dar conseguido roubar balón, que ese desgaste o equipo notou, no? Entonces creo que eso puido ser un dos factores de que o Arenteiro tivera tanto control do partido na segunda metade, non credes? Ah, y Idiáquez está mintiendo. Punto. Es que no. Sí, es que es así, joder. Es que, o sea, quiero decir, yo no quiero que nadie me malinterprete y crea que estoy restando mérito. De hecho, joder, lo venía hablando contigo hoy, Milito, en el coche, de decir, es que este mismo partido el Depor lo lleva planteado muchas veces contra muchos rivales. Perdón, esta gestión de las ventajas, el Depor la lleva planteado en muchos partidos contra muchos rivales. Y nadie, absolutamente nadie, le mete el meneo que le mete el Arenteiro al Depor. Entonces, vaya por delante que no estoy restando pero ni un gramo de mérito a lo que hace el Arenteiro en la segunda parte, que nadie se crea que yo estoy diciendo aquí que esto lo gana o lo pierde únicamente el Depor. No, quiero decir, el Arenteiro lo merece. Es más, si me preguntáis a mí, y lo dije ayer y hoy ya más tranquilo lo vuelvo a decir, yo creo que el Arenteiro a los puntos incluso merece ganar. El empate se puede quedar incluso hasta corto. Dicho eso, el Depor tiene como todos, ¿no? Virtudes y defectos. Entre sus virtudes está el hecho de que en el área, defendiendo atrás, son muy, muy, muy sólidos. Con balones aéreos nadie le toca la cara. En el balón parado nadie le toca la cara. Y resulta que el peor equipo a balón parado de toda la liga llega y te marca 2 goles a balón parado en 15 minutos o en 20 minutos. No sé exactamente en qué minutos el gol de Chacón. Pois creo que se foi no 64 do Depor, o do Chacón debe de ser do 68, 69, por aí, me parece. Sí, pasaron máis nada, menos, no? máis menos. Ni 5 minutos debieron pasar. Sí. Entonces, yo estoy seguro de que es plan de partido. O sea, Idiákez dice, vamos a ver, toda la primera parte el Depor defiende hacia adelante. Estaremos de acuerdo que vimos ni uno, ni dos, ni 10 recuperaciones, tanto de Villares como de Pablo Martínez o Pablo Vázquez, que en cuanto recibía de espaldas, Manín, Pibe, quien fuera, ¡boom! Vamos encima, robamos con el jugador de espaldas y salimos. Todo el peligro del Depor de la primera parte vino por ahí. Y después, posesiones muy largas, queriendo tener el balón, queriendo mandar. Decía Caíña, ¿no?, en el postpartido, hostia, el Depor salió muy mandón, yo no contaba con ello. Pues tal cual, y yo tampoco. Y en la segunda parte, yo podría haber comprado ese discurso si la segunda parte tan dominante del Arenteiro comienza en el minuto 55 o 60. Es decir, sales al campo, planteas una cosa y de repente las circunstancias te barren del campo. Bien, pero es que no sucede eso. Literalmente, en el minuto 45 y un segundo, el Depor tiene un 4-4-2 clarísimo, metido en el área. No quiere salir. ¿Por qué? Porque asume que, entiendo yo, que el Arenteiro tiene que ir arriba y que en una contra lo va a matar. Es plan de partido. Ahora bien, me reitero, aunque te den el balón, luego hay que menear así al Depor en Riazor. Un sombrero aquí, evidentemente. O sea, eso no, ninguna duda. Respondendo E ti que opinas, ao de Idiáquez, sí, respondendo ao de Idiáquez, non creo que haxa que simplificar tanto. Eu non creo que haxa solo un factor ou un solo motivo polo que responda a segunda parte do Arenteiro, o bo xogo ou facer tan pequeniño o Depor no seu propio campo. Creo que, en certa razón, podo defender tamén que pode ser unha cuestión física. O desgaste do Depor, sobre todo dos seus laterales, na primeira parte foi grande, fixo enterrar moito a Iván Ramos, fixo enterrar moito a Chacón, non foron capaces de salir. Balenziaga e Paris Adó vivían no lateral do área grande do Arenteiro, baixaba Lucas a recibir entre líneas e non paraba de mover o equipo. Foi un desgaste grande e acusouno na segunda parte. En canto outro motivo, sí, un pasiño atrás do Depor, evidentemente, xa non se, despois se é por mérito do Arenteiro ou por demérito de Idiáquez, pois saberano eles, pero bueno, o que é impepinable é que o Depor deu un paso atrás, regaloulle o balón ao Arenteiro, está claro que non lle podes dar o balón ao Arenteiro nun campo grande, sobre todo co nivel de confianza que teñen estes, que quero recordar que creo que levan 8 partidos sen perder, non? 7, hasta hoxe, o co de onte, 8, creo. 8, vale, pois o nivel de confianza que teñen é altísimo. E tamén hai outro factor que igual non o partides, que eu creo que tamén se desperezou, non? Que estes rapaces tamén son humanos. E eu creo que tamén algún factor nervios tuvo que aflorar por aí, aunque eles igual, se preguntas, igual non o queren recoñecer, pero son 30.000 personas. Por parte do Arenteiro ou do Deportivo, dis? Do Arenteiro. Ajá. Creo que determinadas pezas sí que as vin un pouco, bueno, dicir entre comillas, estresadas, non? Un pouco impresionadas polo ambiente, que Sí, no momento que superadas, ao mellor. Sí, co paso dos minutos fóronse facendo co partido, co ambiente, coa acústica, e creo que se foron enchufando e por eso fixeron a segunda parte que fixeron. Pero recordar amarillas moi tempranas a A Álvaro Ramón, a Germán, sobre todo nun saque de banda que de forma infantil entorpece, bueno, infantil. É que de feito hai un facer, va. Ahora que o comentas o das tarxetas, hai un dato moi claro, é dicir, o Arenteiro na primeira parte sí que é certo que foi inferior ao Deportivo, pero bueno, de todas formas aínda tivo bastante balón. Pero as tarxetas do Arenteiro, as tres que lle mostran ao Arenteiro, chegan todas na primeira parte. Na segunda, sí. Evidentemente, acaparas o non sei o dato, pero o 70, 80% do balón, non ves tarxeta. Tanto, pero unha barbaridade, sí, unha auténtica barbaridade. Non sei, digo 70, 80 por dicir, por exagerar o dato, pero que realmente non teño o dato a mau, pero bueno. Entonces, ese, bueno, por apuntillar o que estabas dicindo. Nada, eso poño en valor estes tres factores, pero poden ser moitos máis, non? O físico do Dépor, o planteamento, o acoplamento do Arenteiro ao partido, bueno, o da facerse o campo, e por suposto, traballo e virtude do Arenteiro. Destacar, sobre todo, que aínda non o dixemos, non? O partidazo de Diego Rivas, sí, que fai un par de intervencións de moitísimo mérito. Recordo nunha na primeira parte cos pés, creo que a Mella espectacular. Non, a Barbero. No, a Barbero. A Barbero, que baixa co peito e remata de volea. Sí. A verdad que se completamente solo en mitad del área. Esa é a xogada espectacular. Esa para min é a xogada do partido, porque xa sí, estamos cun cero. Dicir, sí. Xa bueno, estamos cun cero. Mella tamén. Mella, disque. Sí, o lateral da rede na segunda con un cero sí, que tamén nos podía... Sí, pero bueno, non foi tan clara como a da primeira parte, pero a da primeira parte o Deportivo vai gañando un cero, xusto mete o gol e 4 ou 5 minutos despois é cando chega esa ocasión de Barbero. Sí, se mete esa ocasión Barbero, o partido pois, seguramente seguramente el partido sería outro, quizáis. Sí que é certo que despois consiguen o 2-0 na segunda parte e o Arenteiro reponse. Pero bueno, paréceme moi clave esa xogada noutra no dinámica. O Arenteiro encaixa 2-0 cunha dinámica boa, claro, con exacto. presencia en campo contrario, viña dunha boa ocasión de esquerdo ao borde da área, sí. dun tiro, de feito dunha posición moi parecida á de Villares. Sí, similar. Neste caso, Noutro perfil, pero similar. Sí, colle a Parreño Carmao, e creo que na xogada inmediatamente despois mete Villares. Sí. Sabes? Pero bueno, xa estás metido noutra dinámica, estás enchufado no partido e xa se estaban vendo outras cousas no verde, sobre todo por parte do Arenteiro, estaba propoñendo outras cousiñas que na primeira parte tampouco é que estuvera desaparecido, non? Que tuvo, de feito, ao primeiro minuto xa tuvo un achacón, non? Pero bueno, sí, supo sufrir tamén o Arenteiro, eh? Sí, sí, hai que tamén poñer en valor a primeira parte no aspecto defensivo. Pois, sí. bueno, pois tuvo que facer faltas, tuvo que defendelas, porque xa sabemos como é o Deportivo, como se las gasta balón parado. Uh -huh. Non foi nada fácil, non? Sí. Eu, bueno, comentar outro temiña que ahora foiseme o santo ao ceo totalmente, que non sei que vos iba a dicir, pero bueno, a segunda parte, pois, eu penso que o nivel do Arenteiro foi in crescendo según ao nivel de confianza que iban tendo os xogadores. Eu, falando despois do partido cun, comentábame que alucinaba, estaba alucinando no campo con nivel de controles e pases e de movimento ou ritmo de xogo que estaba tendo o Arenteiro. E logo, outro xogador máis tamén me comentou outra posibilidade desa segunda parte tamén na que o Arenteiro faise cos mandos do partido totalmente, que quizáis polo ritmo tan alto do Deportivo na primeira parte, como que tuveron que dar ese pasiño atrás porque o nivel de intensidade fora moi grande. Falo dende o punto de vista do Arenteiro, algo detectarían os xogadores de Club Deportivo Arenteiro quizáis para saír así. Credes que o mellor é cousa de Javi Rey no descanso, que lle pega un xiro ao tema, ou credes que é simplemente pola inercia das cousas? Yo no sé si Javi le pega un giro o no a las cosas. Javi lo que le pega es una barrida espectacular a Imanol Idiakez. Y Javi demuestra que es un tipo súper valiente y que va a morir con sus ideas. Y que le da igual Riazor, que Balaídos, que Espiñedo o que Outeiro Grande. No sé si me explico. Uh -huh. El Arenteiro salió a lo suyo, a hacer su partido y joder, los resultados están ahí. Y de hecho, o sea, es que es un punto de fe, joder, porque es que llega, Caíña y yo lo hablamos al final del partido, y decir, es que somos unos inútiles, no damos una, no sé qué, tal. Claro, es que veníamos señalando en toda la previa, ¿no? El mal encaje Dépor Arenteiro del tema del balón parado, y en balón parado el Dépor no remata una y el Arenteiro marca dos goles a balón parado. Pues eso, fútbol y ya está. O no, o igual es lo que estamos hablando, ¿no? El hecho de que el Arenteiro se vuelca con todo el corazón, con toda la fe. O sea, yo cuando veo a Diego Rivas, y esto lo juro, porque lo juro, yo cuando veo a Diego Rivas arrancar para arriba a buscar el empate, veo a Javi como un auténtico energúmeno en la banda, en plan, dale, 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 dale. Yo digo, nos van a vacunar seguro, nos van a vacunar seguro, tal, no sé qué. Y luego ya, pues eso, ¿sabes? Es que lo que hablamos, dos balones parados, uno, Luis Chacón, que probablemente sea el jugador más bajito de todo el campo, y el segundo, don Manolo Romay, que llevaba 2 años sin marcar un gol y hincha del Deportivo de La Coruña. Es que esto te lo firma Stephen King, si me explico, ¿sabes? O sea, alucinante. La única pena fue que no marcara el bueno de Diego Rivas, ¿no? Para ya mañana ser portada en absolutamente todo el mundo del deporte. Lo único que me jode, ¿no? Que lo hablábamos off the record, ya con un poquito de perspectiva y pasado el enfado y demás, es el empate. En el sentido de, yo quería o que ganase el Depor para sellar ya medio liderato, o que ganase el Arenteiro para volverse a meter en la lucha por el playoff y abrir un poquito, o mantener, mejor dicho, la distancia con Unionistas. El empate, honestamente, salí terriblemente cabreado porque como que no es demasiado ni para uno ni para otro, pero bueno, di tú que luego es eso, allí en los aledaños, hablando con Javi Rey, hablando con Alex Vázquez, pues bueno, debo decir que se me pasó un poquito el enfado al ver la alegría de la parroquia verde, más eso, ver a Milito como si fuera Disneylandia también me alegró bastante, ¿no? Entonces, bueno, con eso hay que quedarse y hay que intentar ser felices porque, madre mía, menudo domingo, Milito. Sí, eu, bueno, antes de que comente Caíña, para min, teño que dicilo dende aquí, que pa min penso que bueno, o sea, son moitos partidos, ademais, pero o de onte creo que é o partido por excelencia deste Arenteiro, polo menos nestes últimos 4 anos, eso teño clarísimo. O máis especial, sen dúbida, o escenario, o ambiente, bueno, todo encaixaba, non? Para ese ou para esa fórmula preciosa e bueno, pois eu teño que decir que para min foi o partido máis especial que teño vivido, se non na miña vida nun campo de fútbol, pouco menos. Sí, señor. E xa que sacas a colación, sei que non estás de acordo comigo, pero o de Manolo Romay. O tipo mete gol no minuto 93 e vai e pide perdón. Un tipo que leva aquí paseándose 2 anos, que fai gala dunha indolencia moitas veces insoportable, porque xa me está extrañando que moitas veces non lle piten en Espiñedo. Un tipo que No, o único que se recorda é fallar un gol a porta vacía en Espiñedo, que é o seu maior logro, o tipo vai e pide perdón. Home, que sí, que despois respondeu e tal en declaracións a Voz de Galicia, bueno, a min o débome ao Arenteiro, non sei, pero son deportivista. Macho, te lo guardas. E mira que o tipo ten unhas condicións e unha calidad que fixo gala dela en moitos equipos nos que estivo, no Boiro, no Pontevedra, a verdad que o tipo, pero aquí no Carballo polo menos non se lle recorda pois grandes alardes, precisamente. 300 minutos que xogou este ano, eu creo que non sei que fará no vestuario, se é un gran tipo, eu non o sei, eu non estou metido na dinámica, igual entrena moi ben, e imagino que os minutos que xoga por diante de outros xogadores que creo que merecen xogar máis que el, e o tipo vai e pide perdón. Anda, vaite por aí. Eu teño que dicirche unha cousa sobre eso e xa deixo a Gonzalo que che responda. Eu sei de boa fe que a Javi Rey lle gusta moito o bo do de Malpica. Eu eso xa che digo que o teño claro. Sí que é certo que nestas temporadas non tuvo a mellor das sortes. A min o xesto de pedir perdón non me parece mal, é algo que fan moitos xogadores, non é algo que a min me vaya a molestar, porque a min eu o que quero é que meta o gol, despois se vas pedir perdón, pois é unha cousa túa, é un asunto propio. O que vou celebrar eu o gol son eu, tampouco necesito que ti o celebres como un tolo. Pero bueno, me parece ben que lle des esa candela, non hai problema, aquí xa sabemos que damos de todo, unha de cal e outra de area. No, se o tipo non é sospechoso de nada, pero Tío. Xa, Yo creo que xa. Yo creo que Romay es el perfil de jugador que es. Y evidentemente en Romay no vas a encontrar a Adrián Cruz. Es un tipo, pues eso, que es un tipo que es diésel para lo bueno y es diésel para lo malo. Y es un Pecho jugador frío. que... Sí, si quieres llámalo así, pero no sé. Yo me parece un tipo que siempre que sale, pues hace lo suyo. Y después, además, hombre, balón aéreo siempre nos da cosas, ¿no? En esos minutos finales de partido. Y bueno, lo dicho, que si necesitas alguna información más sobre el bueno de Manolo Romay, creo que en Twitter, @soylatripleC, estaría encantado de contestarte cualquier... Xa che digo. Consultarei, pero vamos a ver. Vas romper un corazón cando escoites de as túas palabras ese señor. Dáme igual. Vamos a ver. Responde a unha hai que ser visceral, responde a un sentimento humano. Estás metendo un gol en Riazor no minuto 93. Por mí como se eres o fillo del Lendoiro, tío. Eu quito a camiseta, vamos a ver. Bueno, eu que Eu creo sei, que pois no, celebraría, rompería ou daría saltos, botes de alegría, non se me pasaría pola cabeza pedir perdón. En que estás pensando cando metes o gol entonces? Vamos a ver. Estás pensando en que igual acabas de joder el ascenso al equipo de tu vida. Pois, macho, Me pois entonces imagino. non estás no que tes que estar. Aquí tes que estar Coño, cos cinco sentidos no Arenteiro. Hostia, macho, pues si marcar el gol en el 93, reventando la red y demás, no es estar... Deja de roñar de Romay. Venga, hala no Venga, seas abuelo Simpson. Está... No, a ver. Está el bueno de Manolo. Eu penso que non, eu penso que é darlle moitas voltas ao tema, que non. Moi Pero ben, bueno, moi ben. as opinións están ben, hai que telas de todos os de Home, todos os faltaría gustos. Está claro, está claro. Bueno, a ver se Darío nos pon por aí a clasificación e imos ou non sei se queredes analizar algunha cousa máis, pero bueno, xa temos por aí pinchada. Por terminar una cosa que Sí, que antes me lancé muy rápido a decir Vicente Esquerdo, ¿no? Destacando individualmente, pero no quiero dejar pasar el partido tanto de Javi y Oviedo como, y muy especialmente, de los dos laterales, tanto de Jordan como de Álvaro Ramón, porque se tuvieron que pegar con las más feas, porque Yeremay parece que es como si no hubiese jugado, literalmente, no ninguna jugada reseñable, nada especial, y Mella, pues, quiero decir, llega porque Mella es un tío que hagas lo que hagas, te genera peligro, ¿no? Tiene mucho vértigo en sus botas, pero, joder, consigue atarlo y además, en la segunda parte especialmente, llega incluso a línea de fondo un par de veces entonces, pues oye, decir eso, que el partido de los laterales del Arenteiro me pareció también muy, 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 muy serio. A mí Pois parece sí. injusto destacar individualmente a ningún xogador, pois xa che digo, pareceume, a pesar de que Vicente sí que estuvo un pelín por encima do resto, pero creo que foi unha actuación coral e moi boa por parte de todos, non hubo nadie que chirriara. Jordán acabou tieso, sintomático foi que o cambiaran e desplazaran a Germán ao lateral en ter que apostar por Lucas Sena, xa algo que bueno, que non sei, directamente non apostou por un xogador específico nese sitio, senón que desplazou a Germán a banda. Cristian Santos sí que me pareceu un pouco impreciso, pero bueno, polo demais o resto, o cartero cando entrou realmente a segunda parte foi mágico, xa tuvo algún, o balón que cruza moito con un cero. No, eu penso que a para Germán ese balón, eh. Eu penso sí, que sí. para Parreño, sí. Eu penso que vai pa dentro. Eu estaba moi encima desa xogada, estaba moi cerca de onde arrancou e a verdad que foi unha xogada moito mérito, sí que se leva de trompicós, pero sí que volveu loca a Balenciaga, fixo un gran partido Cardero onte. Sí. O Iván Ramos na primeira parte non estuvo tan acertado, pero aínda bueno, que eu creo que nesa xogada peca un pouco de individualista porque levaba á súa esquerda a dous xogadores e entraba, non sei se era ahora mismo non recordo se era Chacón ou Álvaro Ramón que entraba libre por banda esquerda e aí o mellor podía deixar mau a mau, pero bueno, nese momento estás facendo a xogada, acabas con un disparo a porta que non entra por moi pouco e bueno, pois Está bien, está bien, está ben feito. Bueno, Sí. xa temos aí a clasificación, vámola a comentar rapidamente. Se queredes Sí. apostillar algo máis ao final, pois aí temos, hoxe vamos ben de tempo. Bueno, aí está, non? Clasificación, 68 puntos, líder o Deportivo, que se queda ahora a 4 puntos, recórtalle 2 puntos esta semana o Barcelona Athletic. Parece que a gimnástica ou a gimnástica de Tarragona queda un pouco apartada dese. Dese soño do primeiro posto, xa queda a 8 puntos, faltando 12, moi complicado, perdeu este fin de semana en León, no Reino de León, por 3-0. E bueno, pois, parece que Celta, Ponferradina, Leonesa, pode que se xoguen, bueno, incluso Nasti, que quedou ahora así un pouquiño máis preto da Cultural, esos 4 equipos en 5 puntos. E bueno, por aí anda o Arenteiro, que non está matemáticamente descartado, pero bueno, sempre hai unha pequeniña opción, non? Pero bueno, sí que é certo que terían que fallar moitos equipos. En clave Copa do Rei, bueno, seguimos sétimos, 50 puntos, recortan os 2 puntos Unionistas, ponse a 2 puntos, despois da victoria na casa por 4-0, se non me equivoco, perante o Sabadell. E bueno, así están as cousas. Quizáis o rival da nosa próxima semana, o Lugo, que está a 7 puntos, en caso de gañarnos, podería ter aí un pouco de chance, pero bueno, xa estaría un pouquiño máis lonxe. Non sei como vedes vos a clasificación, se concordades un pouco co que vos comento así a grandes rasgos. Bueno, son matemáticas, non? Ao final non ten moito análisis. O recortámoslle un punto a Ponferradina, que eles perderon, nos empatamos, recórtanos 2 puntos os unionistas que ganaron, e a seguir peleando. A Cultu tamén nos mete 2 puntos máis, que ganaron ao Nàstic. A verdad que o Nàstic sí que parece son capaces do mellor e do peor. É un equipo moi extraño, será moi peligroso playoff, eh. Moi irregular está sendo, a verdad. Sí, fan cosas moi extrañas. Sí. Dá la sensación. Sí, decía, ¿no?, que da la sensación de que los dos equipos que nos enfrentamos esta jornada, tanto Depor como Arenteiro, nos vamos a jugar casi todo el objetivo actual de la temporada a un partido, ¿no? El Depor se va a jugar casi todo contra el Barça B en Riazor y probablemente el Arenteiro nos lo juguemos todo, casi todo, contra Unionistas en el, iba a decir en el Reino de León, en el Reina Sofía, allí en Salamanca, en esa última jornada, a la que tengo entendido que también habrá un buen desplazamiento de la parroquia arenteirista. Ten pinta. Tengo bastante, me genera coraje, no sé vosotros si lo pensasteis, asumo que sí. Qué pena, qué pena, qué pena la de Marquitos contra la Ponferradina la semana pasada, porque si hubiéramos hecho un +3 contra la Ponfe, con este puntito y viniendo ahora el Lugo, que viene en un muy bajo estado de forma, qué pena, qué pena, porque se ponía la cosa muy, muy bonita. Pois sí, a verdade é que sí. Din por aí as malas lenguas que eu vou ir a Riazor na última xornada, pero para nada, para nada, para nada é así. Que o sepades. E bueno, pois eso, non? Es un poquiño a clasificación como queda. E bueno, nada, xa vamos ir, creo que pechando o tema deportivo, non? Pasaremos ahora xa co que nos vén, o inmediato. Non sei se queredes comentar algunha última cousa antes de pasar. Na, me imagino que todos os que nos están escoitando e nos van escoitar no podcast estuveron en Coruña, saben o desplazamento. Non temos números oficiales, non, sobre a asistencia de siareiros carballineses en Coruña, No, pero eu diría que moita xente, moita Sí. xente, moita xente, Eu desde moita, a tribuna veía moito tamén hacia, debe ser preferencia, non? A Sí. parte alta, veía bastantes camisetas verdes fora da zona reservada po equipo visitante, onde estaba eu en tribuna tamén había algunhas camisolas verdes por alí, xente coñecida do mundo do fútbol de Ourense, vin algún exxogador que, bueno, que non vou dicir o seu nombre, pero bueno, algún anduvo por alí. Eran verde, era, no sei se eran verde abeto ou eran verde estándar, digo. Non estaba estandarizado o color das cartulinas. Ah, bueno. No, había moita xente. De feito, hai unha foto que resume perfectamente a afluencia de xente de Carballiño en Riazor, que esa foto ao final do partido, que en toda a grada verde, na bancada visitante, é un gran amigo noso, un crack, alí do outro lado inmediatamente na grada xeral, por así decilo, pero pegado á grada visitante, celebrando co resto de seareiros. verdes, e creo que é unha boa definición do que foi a marea verde o domingo en Riazor. Ah, espectacular, espectacular. Diríamos que el segundo mejor desplazamiento de la historia de este equipo, ¿no? Sí, sen lugar a dúbidas. Porque también asumimos que lo del Verboquete del año pasado es insuperable. Sí. Bueno, a ver, Bueno, todo se andará, todo se andará, todo se O de onte, no, como di o eslogan deste club, compartimos un soño e nunca deixes de soñar, Gonzalo. <laughs> Bueno, nada, pois eso, Darío, dalle aí a musiquiña que vamos facer aí un pequeno bypass para encarar a previa do partido do Lugo, domingo ás 7 en Espiñedo. Bueno, pois nada, xa volvemos aquí estar convosco. Bueno, vamos a encarar eso que comentamos, esta previa do partido na xornada, se non me equivoco, número 35, o domingo ás 7 da tarde en Espiñedo, enfrontarémonos contra o Club Deportivo Lugo. E bueno, eu personalmente, antes de que empezamos a comentar do partido e demais, creo que quero que valoredes cada un o que esperades do domingo e despois douvos un pouquiño de información respecto do Club Deportivo Lugo pa este partido, que teño aquí un par de cousas anotadas. E bueno, pa mí é un partido moi especial, eu téñolle moitas ganas a este partido, como todos sabedes, eu quero gañarlle os dous partidos ao Club Deportivo Lugo, que eu desexo o mellor aos seareiros de Club Deportivo Lugo porque non merecen a quen teñen alí no palco do Anxo Carro. Entonces, bueno, comentádeme un pouquiño o que agardades do domingo en Espiñedo, se credes que o millor o Arenteiro, bueno, volve aos adestramentos o mércores, ten un par de días libres de descanso, credes que lle pode tamén a... Perdón? Bien merecidos, digo. Sí, totalmente. Credes que lle pode afectar un pouquiño a resaca emocional do partido do domingo en Riazor? No. No, non creo, ao contrario, isto dáche un espaldarazo, aunque non creo que o necesitaran, pero non, hombre, sí, eu creo que se che pode, se che ten algún efecto sobre o partido de xornada seguinte, eu creo que sempre vai ser positivo. Sí. Y comentábamos, ¿no?, antes fuera de cámara, que es alucinante plantarte en primera ref, jornada 35, planteándonos que somos favoritos para ganar al Lugo, recién descendido de segunda división. Repito lo que digo casi todas las semanas, no normalicemos la barbaridad que está haciendo este equipo porque es alucinante. Y nada, con respecto al Lugo, probablemente yo no haya hecho los deberes como Milito, ¿no?, que probablemente lo haya mirado más a fondo, pero la realidad es que la sensación del Lugo desde fuera es que es un equipo en absoluta y completa descomposición, que cada vez empeora más el rendimiento, tanto a nivel resultados como a nivel juego. Y honestamente no me fijé antes en la clasificación, que Milito planteaba el tema del Lugo hacia arriba, pero que como los de abajo sigan sumando, hombre, tendría que darse muy mal, ¿no? Pero Agora penso que está, bueno, xa introduzco. Agora penso que tras a victoria do outro día contra o Majadahonda, pois son 43 puntos, ten bastantes rivais polo medio, penso que non, ao mellor esa puntuación non lle vai chegar, pero coido que con esta victoria xa case está libre de problemas. Gañou este último partido, 3-1, a verdade é que lle costou moito, eu estuve vendo un cacho grande do partido, penso que o Majadahonda foi moito mellor en moitas fases do encontro, de feito, quedou cun menos no minuto 33, quedouse con 10, a min, po meu gusto, un pouco inxustamente, pola expulsión de Sergi García, que recordemos que é un xogador que aquí en Espiñedo puidémolo ver, é un xogador determinante po Rayo Majadahonda. E hai que decir que o Lugo ponse por diante despois da expulsión, o Majadahonda consigue empatarlle 1-1, e non é ata o tempo de desconto donde convirte esos últimos dous goles, sobre todo o segundo que lle dá a victoria. Entonces fala un pouquiño da situación deste Lugo na casa contra un equipo que despois desta derrota creo que consumou o descenso, voume asegurar para que despois non me den paus por aí, pero sí, Sí. consumou Matemáticamente, virtualmente, no? Matemáticamente consume, Matemáticamente, porque está o que marca a plaza de fora de descenso con 38 puntos, eles teñen 25, a falta de 12, pois 25 máis 12 de toda a vida, 37 puntos, non? E bueno, hai que decir que o Lugo ata esta xornada viña de 4 derrotas consecutivas. O certo que a mí me sorprende que Saqués non se chimpara a 3 horas. A verdade é que está tendo bastante paciencia a como soe actuar. Eu xa non sei se é que non hai un peso nas arcas do Lugo, se o que o mellor xa lle dixeron que deixe de sacar o azote, non o sei, pero a verdad que me sorprende moito que Saqués deixelle a un adestrador 4 derrotas seguidas. Pero bueno, o caso é que bueno, chega con moitas dúbidas, chega con varias baixas, teño por aquí apuntadas as baixas de seguras, xa non estiveron neste último partido, de Fran Mérida e de Javi Vázquez, que é o lateral esquerdo, o que era o titular hasta fai ben pouquiño, e Fran Mérida, que é un xogador super importante desde que chegou, a verdad, bastante importante, non? Un xogador con moito recorrido en moitos clubes de Europa e de España. E bueno, aparte de eso, recuperan a dous xogadores na defensa que me parecen bastante importantes, como son o central Castrín e o lateral dereito Carlos Julio, que cumpriron sanción neste último partido, pero tamén perden o outro lateral esquerdo que teñen en plantilla, que é Alberto López. Entonces, bueno, as baixas dos dous lesionados son, bueno, sobre todo no caso de Fran Mérida, creo que é bastante máis longa, a de Javi Vázquez, polo que teño entendido, son de 2, 3 semanas, non vai chegar a Espiñedo, tampouco contan co outro lateral esquerdo, entonces, bueno, Trashorras aí terás que inventar algunha cousiña. Con todos estes datos, se os metemos na coctelera, sumámoslle o bo momento do Arenteiro, 8 partidos seguidos sen perder, vemos a imaxe que deu onte en Riazor, eu son da mesma opinión que vos, que o favorito é máis na casa é Club Deportivo Arenteiro, pero bueno, aquí tampouco nos podemos fiar de ningún clube, pero eu penso que o Arenteiro se xoga como está a facer nestas últimas xornadas, ten moito gañado perante este Lugo. Sí, a verdad que é cachondo, non? Vernos superiores nun partido de Primeira Federación a todo un Club Deportivo Lugo, pero é que realmente é así, a sensación é boa, o Arenteiro vén ca flecha para arriba, o Lugo vén con moitísimas dúbidas, sí que se nota un cambio grande no Lugo na época de Munitis a de Trasorras. Trasorras fai un xogo moito máis de toque, moito máis elaborado, vese ben que, bueno, que de feito é un estilo de xogo que moi parecido ou semellante ao que practicaba o Rayo Vallecano con el Con el ao aparato, non? Sí, sí. Bueno, algún partido inxusto, recordo, eu ao Lugo sempre que podo, pois gústame botarlle un ollo. O día de Vigo a primeira parte en Balaídos, co Celta B, ganando 0-1, íbanse xa po descanso en a última xogada da primeira parte, e o Lugo sen pasar moitos aprietos, sujetando ben ao Celta B, e salindo con moito peligro á contra, sorprendeume unha cagada terrible do porteiro daquel caso creo que era o Parcero, creo que era, naquele partido. Non me lembro ben. No, aí xa me pillas, a verdade é que non me pillas. Non, Regálalle o balón a Alfon, creo que é, empata o partido, despois o partido acaba 4-1, de xeito bastante inxusto. O primeiro partido creo que dirixe Trashorras xa se mete na primeira parte cun 0-3 co Sestao, que despois gana milagrosamente 4-3, é capaz de empatar en campos como no Toralín, bueno, fan cousas, fan gaitadas moi raras, perder co Tarazona, Sí, pero un equipo super irregular. Moi irregular. E ves o Arenteiro que sí que é bastante plano no aspecto de que casi nunca te sorprende, sempre xoga o mismo, sabes o que te vas topar, pois dáse todos os condicionantes pa creer que o Arenteiro é favorito pa coller os tres puntos. Ahora, nesta categoría, non hai nada fácil. Uh -huh. No, y además de que no hay nada fácil, pues lo que hablamos siempre, ¿no? Que esto es súper, súper igualado. Pues hablamos antes del Tarazona. Pues el Tarazona, que lo dábamos por descendido en la jornada 12-14, está holgadamente salvado. No matemáticamente, no, pero tendría que ser terrorífico para que se vuelvan a meter en el problema. Entonces, aquí yo tengo la sensación de que menos el Logroñés, que tal vez sí que ya hace semanas que está completamente fuera de competición, el resto de los equipos, cualquiera te puede pintar la cara en cualquier momento y de cualquier forma. O sea, es una competición súper igualada, súper bonita para todo aquel que la pueda disfrutar de una forma sana. Para los que la padecemos de otra forma no es tan bonita, ¿no? Pero sí, joder, o sea, creo que este domingo debería ser otro día de... Que además creo que para el domingo creo que mejora el tiempo, porque creo que dan malo ahora pa el festivo y tal, pero creo que hacia el fin de semana mejora el tiempo. Entonces ojalá veamos un Espiñedo lleno, un Espiñedo bonito, que anime a nuestro equipo, porque estos chavales se merecen todo y más. Y oye, a ver si amarramos ese +3 y conseguimos acercar un poquito más la Copa del Rey. Bueno, pregúntame por aquí, bueno, pregúntanos máis ben por aquí polo chat de Nicolás Castro se hai algunha baixa para o partido contra o Lugo. Non, en principio, a estas horas, pois a non ser que haxa algún xogador con problemas físicos ou ao longo desta semana por temas de sanción, non, recordar que viron a tarxeta Germán, Álvaro Ramón e Vicente Esquerdo, ningún dos tres estaba apercibido, de feito Vicente Esquerdo perdeuse precisamente o anterior partido por a acumulación, entonces en canto a sanción non contamos con ningunha baixa. En cambio, personalmente do Lugo, a que xogadores tendes ganas de ver? Ganas de ver? Sí. Fran Mérida sabemos que outro ex primeira división, outro trotamundos que se vai perder o partido, que é unha pena. Uh -huh. Bueno, eu sobre todo a dous xogadores, bueno, tres diría, Aguza, que é un xogador que me parece espectacular, é un xogador que está in crescendo co seu nivel, vai indo de menos a máis, é un xogador que ten un golpeo, un disparo que é espectacular. Creo que fai pouco lle meteu un golazo na casa ao Sestao en esa remontada que fixeron no Anxo Carro, dende fora da área, un golpeo durísimo, <laughs> por toda a escadra. E despois quédome con outros dos xogadores como son Nacho Quintana, ese atacante que, bueno, me parece un xogador moi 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 interesante, e logo un xogador que creo que non vamos ver de inicio, que é Antonetti, que me parece que, aínda que Willy Ledesma está tendo ahora unha boa xeira de partidos con marcando goles, penso que o dianteiro do Lugo, salido do Polvorín, penso que é un xogador moi moi interesante que está crecendo a pasos axigantados. Sí, yo quiero ver a Espiñedo cantando esa canción, ¿no? Que así con el ritmo de Cuéntame, Que la letra creo que os la sabéis todos o casi todos, y quiero ver al querido presidente del Lugo bien sometido por Espiñedo y por el Arenteiro. Sí, non? Pensades que vai ter aí un recibimento un pouco hostil o presidente do Club Deportivo Lugo? Sin ninguna duda. Lo espero Sí, non? y lo deseo. Creo que é un dos personaxes que máis dano fan ao planeta fútbol, sobre todo nestas categorías. Creo que é unha persona que nin cando tú estás nun sitio e nin sequera os aficionados que están alí te demostran nin un ápice de apoio, pois creo que só che queda unha saída. E creo que ten secuestrado o Club Deportivo Lugo, do que o equipo que especialmente lle teño simpatía, non teño por que, non nos une ningún No, tipo de sí. rivalidade, é un Para nada. clube simpático, creo que é extensible á maioría dos galegos, non creo que o Lugo teña grandes inimigos dentro de aquí de Galicia. No. E en canto falamos de Saqués, pois sí, creo que alá onde vaya, creo que lle deben pitar os oídos. <laughs> Bueno, pois agardamos, non? Agardamos un pouco un recibimento complicado po presidente albivermello. E bueno, home, supoño que teremos a súa presencia o domingo en Espiñedo e veremos a ver que acontece ca Parroquia Verde. E falando da Parroquia Verde, credes que bueno, xa pouco a pouco, o último día ca Ponferradina, a verdade que a entrada que se veu en Espiñedo foi bastante boa, bastante considerable. Pensades que a raíz tamén do partido do domingo, pensades que se puido enganchar esa última xente que ao mellor non estaba del todo enganchada? Ojalá. <laughs> Solo me sale decir ojalá. Pero es que, en mi opinión, es que tendría que haber sido todo el año, joder. O sea, estamos hablando de que el Arenteiro llega a la jornada 32, 33 con opciones de luchar playoff. No soy capaz de entender que Espiñedo no estuviese como en los últimos partidos del año pasado, ¿no? Cuando se estaba cocinando el ascenso, que parece que nadie se quería perder el día del ascenso, ¿no? Entonces tal, y no acabo de entender muy bien que no acabe de que sé que la oscilación tampoco puede ser muy grande, claro, tampoco estoy pidiendo, ¿no?, que de repente pasemos de 1.500 personas a 4.000, porque no las hay en el pueblo, ¿no? No hay 4.000 personas interesadas en el fútbol, no, pero sí que, yo no sé si coincidís conmigo, pero esas 300, 400 personas se notan un huevo, ¿sabes? O sea, ya cuando ves esa tribuna llena, la zona del bar llena, y repito que me imagino que si nos vamos a los números objetivos, igual hablamos de una diferencia de 300 personas, no puede ser mucho más porque no hay sitio para mucho más. Claro. Pero joder, cómo se nota y qué pena que no sea así todos los findes, cada 15 días, porque lo merece el equipo, lo merece esta temporada y lo merece todo el mundo. Sí, para rematar, lembrarlle a Tino Saqués que contigo empezou todo, máis que nada para acabar co de antes, non? Levou a Fran Justo, veu Javi Rey, e, bueno, todos xa sabemos a historia como remata. E en canto O resto é historia. Sí, o resto de historia xa coñecida, non? E en canto á asistencia ao campo, pois sí que se pode disculpar no inverno e podémoslo xustificar ca climatoloxía. Espiñedo non é un estadio precisamente agradecido coa chuvia, é un campo no que non se está cómodo, parte da tribuna queda inutilizada cando chove de lado, entón, pois podemos disculpar aqueles que se quedan na casa ao quente porque bueno, ergonómicamente o Espiñedo non é moi atractivo. No, nese aspecto non, pero bueno, o que non ten de ergonómico teno de bonito, de especial e de máxico, pero bueno, eu dende aquí, para esa xente dubitativa, para esa xente que ao mellor non, do Carballiño, das proximidades do Carballiño, que nunca pisou Espiñedo e lle gusta o fútbol, eu animo a que o domingo se acerquen ao partido, que me din que vai haber un ambiente bastante bonito. Parece que hai algunha sorpresiña por aí agochada para facer o domingo, bueno, que se animen a ir, que cantos máis sexamos moito mellor para todos, todo o mundo será benvido ao Municipal de Espiñedo, así que anímense, xentiña boa. Bueno, vamos seguir falando de fútbol, despois deste paréntese. Que once? Exacto, eso que iba. once esperáis, chicos? Eu agardo exactamente o mismo once, pero teño a única duda de que o mellor, despois da segunda parte de Cardero outro día, que poida entrar o xogador asturiano por Ramos. Polo resto, penso que vai ser exactamente igual. Bueno, un cambio perdón, máis. Un cambio máis, perdón. Exactamente, que xa te vi aí o de Pablo Brea por Diego Rivas, que evidentemente pois ese é un cambio que é natural, non? Aínda que bueno, Bueno, también habrá cambio de delegado, ¿no? Porque una vez más nuestro bien querido Chechu sale expulsado de Riazor. Sí. No se sabe muy bien por qué, claro, porque la televisión enfoca desde detrás del banquillo, ¿no? No, sí, non se ve moi ben as razóns. ¿Alguén sabe qué pasó? ¿Alguna mala lengua os enterasteis por aí? Non. Nada. Non, a verdade é que non, a verdade é que non preguntei, non sei. Mira, eu no descanso, cando pito o árbitro, xo vin en 2 metros por diante da línea, rompéndolle a cabeza ao cuarto árbitro, collendo loco. No descanso, fixeime antes de baixar a comprar un refresco, estuve alí vendo, estáballe rompendo a cabeza, o tipo tiña unha cara de morto, e non me extraña para nada a expulsión, para nada. A verdad que estuvo bastante intensito, Twitter Depor, da xente que estaba alí en tribuna inferior, parece ser que puido disfrutar das mieles e das verbas de Checho, parece ser que foi bastante complicado outro día de aturar e pois que a consecuente expulsión parece ser que foi bastante xusta. Así o celebrou a grada de Espiñedo cantándolle durante e ao final do partido. É ben merecido, por outro lado, eh? Alégrome. Es que fue un poco la experiencia completa Arenteiro, ¿no? O sea, éxtasis final, expulsión de Chechu, Javi como un loco, o sea, fue todo, pues eso, la experiencia completa, ¿no? Si hubiera que resumir en una suerte de metáfora perfecta de lo que ha sido estos años, esta última temporada, pues creo que fue este partido en Riazor. Bueno, pois nada, o tema da alineación, como vedes vos? Eu xa din a miña opinión, non sei que pensades vos. Sí, yo estoy contigo, Emilito, yo estoy contigo. Creo que sí que va a haber ese cambio, obviando el de la vuelta de Sí, Pablo claro, Brea por el bueno de Diego. Sí. Evidentemente, eu creo que 100%, home, 100% non sei, non estou a cabeza de Javi, pero sí que neste caso Cardero ganoulle a partida a Iván Ramos, e para min, particularmente, fíxose meritorio, fixo méritos para ser da partida contra o Lugo. Ahora, pois xa Fran decidirá, se a trayectoria de atrás de Iván, que viña facendo grandes partidos. Como que a de Fran? Logo estás pensando en Fran Justo ou que? Oh, perdón, Javi, dixen Fran. Pois se obtuvo suficiente rédito Iván Ramos para ser de titular ou se pola contra entra Cardero, que xa que outro día fíxose merecedor de máis minutos. Sí, Que la sensación, yo no sé qué opináis vosotros, pero que parece que tenemos un once súper definido, obviando dos posiciones en las que hay dos jugadores que están dando un rendimiento muy, muy, muy parecido, que es la delantera y esa tercera posición de la línea de tres cuartos, ¿no? Ese, son o Manín o Cristian, o, perdón, o Cardero o Iván, y que son los que están ahí peleando y que parece, ¿no?, que pues, Iván hace un buen partido, tal, y Javi está siendo muy, muy meritocrático con ellos, Sí. diría yo, ¿no? Totalmente de acuerdo, totalmente de acuerdo. Perdona que vos interrumpa, pregúntanos no chat se que ando a todo, como Milito non pode estar, pois teño que andar tamén de coproductor. Coco, coco. Pregunta Nicolás se sabemos se o filial xoga en Espiñedo contra o Verín. Non, creo que non. Non. Non, a esta hora da noite na web da Federación Galega comprobei na hora, marca como campo a Uceira neste caso. A Uceira. Creo que este mércores, non, 1 de maio, pode ser. Sí, 5 da tarde, creo, non? Sí. Sí, Sí, pode ás ser. 5 ou 1 de maio na Uceira, sí. El horario no lo sé, pero joder, cuando lo confirmemos, ¿no? Después habrá que hablar con la gente del B, del Promesas, y pondremos un anuncio en redes sociales y demás, porque, joder, oye, ya que es festivo, todos aquellos que estéis por Carballiño, pues hombre, que podáis animaros a acercaros por allí por la Uceira, pues yo creo que Que nosotros, al menos yo, intentaré pasarme, joder, a ver si los nuestros pueden hacer un buen partido, ¿no? Contra un rival de entidad como es el Verín. Pois sí, aí queda ese tema. Uh -huh. E bueno, xa para rematar o tema Lugo, que vos parece se vamos ca porriña antes de pasar á sección novas? Sí, sin duda. Déixote o 2-0. Peña. Bueno, Gonzalo, 2-0, xa se adiantou. 2-0, non te atreves a poñer o goleador? Manolo Romay, el primero. Hostia, joder. Como primeiro? Este sí que o vai celebrar, non? Ou vaille pedir perdón ao Lugo porque ten un primo en Monforte. Se va a sacar la camiseta y te la va a tirar a la cara. Bueno, ojalá. Despois cobran. No, pues sí. 2-0, 2-0, 2-0. Va, y un partido bueno. Bueno, no tengo dudas. Vamos a ir con todo. Eu vou ir con un 4-1. Cago en Dios, 4-1, caramba. Creo que vai ser un partido de goles, eh. Creo que o Lugo vai vir valiente <clears throat> tras horras... E o Arenteiro creo que tamén. Creo que pode ser un partido de goles. Ou de moito control, Vale. ou de moito sobe de balón, ou de goles. Darío, dime por aí que pon un 3-0. Vale. Sería También con gol de Romay, dice. <laughs> Tamén con gol de Romay, bueno, pues con gol do, Sí. do gran meigo de Malpica. Me lo está comentando por aquí por WhatsApp. Eu vou dicir un 5-0. Caramba. Joder. Este Ya está. Sí que es borracho, Milito. 5-0. El Milito sigue borracho. Non teño, borracho estarás ti, perdona que che diga. Borracho estarás ti. Non teño probas, pero tampouco teño dúbidas. E de feito, esta semana, que ahora xa o direi, a anterior semana non participei, esta semana vou participar na porra do Azteca. Ahora que vamos a falar sobre elo. Sí, 5-0. Bueno, 5-0, digo vos máis. Dous goles de Chacón, un gol de Manín, un gol de Javi Moreno Y el de Manolo Romay. O no, último el Bello. Ostra. E Nacho se chilaquiles pa min. A verdade que pouca produción ofensiva por parte dos nosos zagueiros, non? Quitando Álvaro Ramón, creo que o resto non Non mollou. Non chegaron a convertir. Non, nin Jordan, que o Jordan non metió ninguno. Penso que non, eh. Uf, déixame mirar que teño por aquí de feito aberto No, pode aquí ser que no, eh. A mí ahora mismo no me suena, pero me extraña por el perfil de jugador, ¿sabes? Sí. Es un tipo que llega, que suele No, llegar, no, tiene buen golpeo. Solo Álvaro Ramón ten, según esta web, solo Álvaro Ramón, que con dous goles, Vale, dos vale. defensas. Despois, Sí. si nos medios xa leva dous esquerdo, un Caldero, un Marquitos por aquí, bueno, nos dianteiros, 10 Chacón, 8 Manín, 6 Pibe, é que claro, moita produción ofensiva dos dianteiros, entonces máis os Pois Milito. 5 ou 6 que meteu Miku tamén. Cinco, Milito, comentabas sí. aí algo de unos chilaquiles, no sé si hai algo que contar para esta jornada tamén. Sí, vamos ahora con elo, cando pasemos ao tema novas. Ah, vale. Así que nada, Darío, xa podemos pasar a última sección do programa, a que moitos de vos máis vos gusta, que é a sección Novas. Novas. E bueno, pois eso, o dito, última sección do programa, sección novas, nada, moi rapidiño, vamos comezar co que nos atañe en modo de sorteo porra, que esa que temos activa, que aínda sigue en curso, ao non haber ningún acertante de resultado e primeiro goleador, si que hai algunha persoa, sobre todo unha persoa que estuvo moi pretiño, pero non acertou o primeiro goleador. E bueno, comentar eso, que sigue aberta pa semana, subiremos publicación seguramente mañá ou pasado, ou máis tardar, pa que poidades participar e conseguir esa cena pa dúas personas, gracias ao Rincón Azteca aquí do Carballiño, espléndido restaurante, e que a verdade que o trato moi ben. De feito teño que comentar que onte todo o partido estuve con Marcelo, co dono, estuvemos aí intercambiando un pouquiño impresións tras o partido, e nada, eso, que quen queira participar, que sepa que o próximo partido contra o Deportivo Lugo, seguiremos o mesmo formato, resultado, primeiro goleador, pero bueno, xa o veredes na publicación pa quen non este participando, pa que sepa como funciona isto. Non sei se algún de vos bueno, Caíña seguro que participou. No, esta semana, Non sei que esta semana non. Non participaste? Yo non participei. Non. Pero Sería igual podíamos cambiar, Milito, igual podíamos cambiar y quitarlo de primer goleador y que hubiera que dar el código de color de las cartulinas que se vieron en la grada visitante. Quien acierte el código de color exacto, también desempate. Era a rueda de Pantone, non? Eso es, eso es. Nada, Rueda de ruleta, non? seguimos co mesmo formato, seguimos co mesmo formato e hasta a última xornada na que comentamos eso, que despois pa última xornada deixaremos solo, se non hai antes, un gañador, simplemente co resultado do partido, se hai varios acertantes, pois soltaríamolo nese momento. Pero bueno, de momento sigue da mesma maneira, se o domingo xa hai un acertante, pois remataría esa porra sorteo como ben lle chamamos. Así que nada, pa ir pechando a sección, a ver, queríades falar aí do tema cartulinas, tema recibimento, tema o que vai encarado aos seareiros do Club Deportivo Arenteiro no partido de onte en Riazor. Que vos pareceu esa marea verde? A verdad que sí que foi emocionante, non? Non sei que tal o viviron os xogadores do Arenteiro desde dentro do autobús, pero sí que é distinto a Carballiño, non? A Espiñedo. Non tuvo, ao ser un espacio tan grande, ao ser tan aberto o aparcamento de Riazor, bueno, para contextualizar, non? Estamos falando do recibimento do autobús á chegada á Coruña, non? En torno ás 5, 5:10 da tarde, concentrámonos pois uns 100, 150, me imagino que seríamos, ben acordonados pola policía, para con botes de fume darlle a benvida ao equipo e darlle folgos para que salieran, bueno, pois sacar algo positivo de Riazor. E creo que quedou un pouco desangelada por aquilo que digo, non? Espiñedo ten esas calles, esas rúas encañonadas, non? Que dá unha sensación de túnel, que dá esa sensación de non sei, de inferno turco, pouco menos. Sí. Pero bueno, estuvo ben, foi emocionante, cantamos, divertímonos, e creo que os xogadores, pois, me imagino que o agradecerían. Dende logo que sí. Sí, jolín, nosotros salimos un pelín tarde de la comida y tal. ¿A que sí, Miles? Sí, Y nada, por desgracia pa joder, min. Veníamos por el paseo y, joder, desde lo lejos se veían, ¿no? Los botes verdes y tal, y no sé qué. La verdad que fue un momento, aunque no lo vivimos desde allí, lo vimos desde un poquito más lejos, fue bien chulo, bien bonito. Y bueno, pues un fotograma más, ¿no? Para la historia de lo que están siendo estos años, que esperemos que duren mucho, pero que yo creo que cuando hablemos de estos años tan bonitos dentro de 10 años, de 15 años, de 20 años, cuando sea, ¿no? Yo creo que esto de Riazor será uno de esos, de esas cosas que tendremos muy grabadas en la memoria. Sí, sí, sen lugar a dúbidas. Eu, como dice Gonzalo, pois por temas de estar un pouquiño separados onde comimos o domingo en Riazor, pois non chegamos a tempo dese recibimento, unha cousa que me fastidiou moito. Pero menudos callos, Milito. Sí, os callos estaban bons. Levaba, xa o comentei, levaban moito comino, pero bueno, estaban bons. Hai que recoñecer que non fan mal os callos pola Coruña. E o churrasco que comimos tamén estaba bastante ben, e eso que non son moito de porco, que me son máis de terneira, pero estaban bons, eh. A verdade que sí. Pero bueno, sí que é certo que me fastidiou non haber estado alí alentando ca Marea Verde o autobús. Non sei se eu quero che preguntar, Clariña, que ti estiveches alí, había algo de cordón policial ou podíanse a chegar a xente ao autobús e petarlle Non. Non, estaba a rúa vallada, separados os siareiros do Arenteiro dos do Dépor, que estaban do outro lado desa mesma rúa, separando o parking, non? Sí. Dun lado e outro. De feito, creo que meneastes vos polas redes sociales un vídeo grabado desde a afición do Dépor como cantaban os do Carballiño, e non podías acercarte a golpear o autobús ni moito menos, estábamos ben pechados polas lecheras e por certos, bueno, pola Policía Nacional, que en todo momento, bueno, non houbo que lamentar ningún tipo de altercado, ni moito menos, a xente pois foi moi social e moi comprensiva co fume de verde e demais, pero ben, sin incidentes, e eu creo que non Sí, un ambiente non podía ser o do Carballiño, non. Un ambiente moi festivo, toda a xente mezclada, camisetas verdes, azul blancas, humo verde, bandeiras, risas, intercambio de impresións. E bueno, eu simplemente, bueno, dúas cousas quero comentar. Unha, a primeira, antes de ir rematando, o tema do himno, a verdade que eso moi mellorable. Eu Bochornoso. Estuve vendo ahora repetido en televisión e a verdade que, bueno, puídose facer bastante mellor. Pero bueno, a intención é o que conta ao final de todo e aínda que a mí me gusta cando se fan estas cousas, aínda que estuveran aí a banda de gaitas, pois que a xente cantara a capela, non o himno, que me parece moito máis bonito baixo o meu punto de vista. E en segundo lugar, por mandar unha lanza aos seareiros deportivistas, esa afición deportivista que, bueno, paréceme que ten moito mérito o que está pasando durante estes últimos anos. Eu ao acabar o partido, en un momento fume pois, xunto dunha persoa amiga miña para falar con certos xogadores do Arenteiro, bueno, en busca deles pa dar parabéns e demais, e xuntarme alí un pouquiño co resto de xente verde. En ese camiño topeime cun seareiro do Deportivo, un seareiro do Deportivo que coñezo, que teño moita estima, e que a verdade é que mo topei moi desolado. Seguramente, Gonco pode explicar mellor ese sentimento, pero síntoma Estamos desolados, Milito. Síntoma de que che aparecen os fantasmas outra vez, non? De que xa como que outra pedra máis. Eu, sinceramente, son da opinión de que o Arenteiro, digo, de que o Deportivo vai ascender este ano. Teño 99,9% claro que o vai facer. A verdade é que, bueno, súpome mal ver a esa persoa así, porque aparte lle teño moito cariño, tratei de animala con bágoas nos ollos, teume moita pena, e solo por eso creo que é unha afición que se merece volver ao fútbol profesional, que ten que estalo pola grandeza do clube, pola masa social, por todo o deportivo que leva feito nos últimos 30, 40 anos, e penso que o seu lugar non é esta liga, sinceramente, e onte puiden ver, e que ogallá, que estou seguro de que o Deportivo vai acadar o obxectivo e que po ano a xente vai poder disfrutar da liga profesional, que penso que é o sitio que merece realmente ese clube. Pola miña parte, non teño moito máis que engadir nesta sección de novas. Sí, voume sumar ao que di Milito. É algo que xa sabíamos, non? A afición deportivista non son catro nenos rata detrás da pantalla No. dun teléfono que se esconden no anonimato para dicir chorradas en Twitter, non. A afición do Deportivo é o que vimos outro día. Vimos un recibimento espectacular por parte desa boa xente de Coruña a verdad que eu disfrutei como un enano. Eu non fun pra grada visitante, non? Eu mestureime ca afición do Deportivo cunha camisola verde e a verdad que nin a máis mínima molestia, molestia, ao contrario,. Todo o mundo me daba coba, todo o mundo me preguntaba por xogador do Arenteiro, querían saber cousas de onde saliu este, quen é este xogador, etcétera. Claro, non podo concordar de outra forma con como non pode ser de outra forma con Milito, que está claro que esta categoría estalle moi por debaixo do nivel de Coruña. Outro día paraban alí o panel 28.100 e pico personas, non? Nun domingo ás 7 da tarde. Que se di pronto. Para recibir un equipo que fai 2 anos estaba xogando Copa Diputación de Ourense. Vamos a ver, vamos contextualizar as cousas. Non é precisamente a Juventus aquí Barriazor, era o Arenteiro, e alí metéronse 28.000 coruñeses. Entón, pois, ponderando as cousas, estamos de acordo que o Depor merece estar noutra liga esto estamos dicindo obviedades, isto é todo de perogrullo, e sen máis, eu reiterar o agradecimento á hostelería, aos veciños, a xente que topaba nas terrazas, que a verdad que foi un ambiente festivo e moi divertido. A verdad que Sin dúbida, sen dúbida. Bueno, por poñer un ápice, creo que non sei se tendes que opinar sobre a grada visitante que vos reservaron. Só un comentario moi rápido, a grada pois terá sobre 900 persoas, hai alí un metacrilato dunha altura de, non sei, un metro quizáis, non sei exactamente, un metro e medio, bueno, o que sexa, que, bueno, que con o día que facía onte, salía o sol, había pois esas tres, catro filas de abaixo, donde houbo xente que lle tiña que tocar, porque lle tiña que tocar, unha deles fun eu, non se, na primeira parte, nos primeiros 10, 15 minutos da segunda, non se vía nada, e bueno, simplemente que creo que dende aquí hai que buscar outras fórmulas para que, evidentemente, non somos os máis apropiados para falar en Carballiño en cuanto a instalacións, pero penso que é mellorable e que se pagas unha entrada o que queres é ver fútbol. Por o resto, non teño ningún pero máis que dicir. Os 30 euros por velo na Braña alí nun Espiñedo son máis baratos que os 30 do metacrilato, non? Bueno, Pode sen ser, máis, sí. eu só quería dar o apunte que creo que hai xente que se ofendeu bastante, non? Ao final, sí. Espiñedo é Espiñedo, Riazor é Riazor, e a ubicación a mellorar. Bueno, Gonzalo, non sei se tes algo máis que comentar, algunha cousiña máis por Poco aí? más, poco más, poco más. Vamos a ir cerrando, que creo que el productor en la sombra hoy tiene que arrancar porque si no va a morir. Ten que Bueno, aparcar. Pois nada, un placer, hoxe nun formato similar, Sesimi. pero sen Darío, entonces bueno, gracias a todos por acompañarnos unha semaniña máis, esperamos volver de volta a semana que vén, e nada, ao Antes, Parenteiro, a semana que vén, bueno, eso xa o iremos desgranando, pero como sesión, pois a semana que vén, como sempre. Así que nada, vémonos Na cantina. Na cantina, Milito. Exactamente. Hasta loguiño a todo o mundo.